As negociacións entre a patronal e os sindicatos polo novo convenio do sector da conserva continúan bloqueados. Ante a falta de acordos, a CIGA continúa coas súas movilizacións. No día de hoxe, o sindicato manifestouse diante das fábricas dos empresarios que están representando a patronal. As movilizacións tiveron lugar tanto en Vilagarcía como no Grove. Porque siguen mantendo e incrementar a xornada de luns a domingo, non reconocen a discriminación salarial que hai entre o grupo 5 e o grupo 6 de fabricación. Por lo tanto, non queren unificar esos dous grupos. Por outro lado, tamén temos unha discrepancia que para nós tamén é importantísimo, que é o incremento salarial. En canto ao incremento salarial, a CIGA pide que o aumento sexa por riba do IPC. A mesma patronal, nun convenio por 5 anos, está incrementando durante os 5 anos un 7%, cando sabemos que o IPC agora mesmo está nun 5,4%, e para a CIGA non vai a negociar ningún convenio que non manteña o que é o poder adquisitivo dos traballadores e traballadoras. Por lo tanto, nós o que estamos pedindo ahora mesmo é o IPC real máis un punto. Nas negociacións, a patronal cedeu un pouco nas súas demandas, pasando duns incrementos salariais dun 0,25% a un 1,75%, un aumento que dende a CIGA consideran que está moi lonxe do incremento necesario. E ahora mesmo xa estamos que para este ano dá un 1,50, para o ano dá un 1,75. Pero como podedes ver, está claro que está por debaixo do que é o IPC real, non? Entón non o podemos aceptar. Tamén en materia de igualdade, a patronal propuxo algunha mellora. A oficial de segunda lle incrementarían un 0,40 a maiores do que se negocie na subida salarial do convenio, a oficial de segunda un 0,6 e a maestra un 0,8. Eso é o que está ahora en riba da mesa, un incremento adicional para eles intentar que se vaya disminuindo a brecha salarial entre esos dos grupos, pero para nós evidentemente é insuficiente. A vindeira reunión terá lugar en Madrid os días 30 de novembro e 1 de decembro, punto de encontro que critican dende a CIGA o estar o 80% da produción e dos traballadores en Galicia. Dende o sindicato agardarán o que aconteza nesa reunión, e no caso de non chegar a acordos non descartan a folga, segundo explican, por un salario digno, unha xornada xusta e a igualdade entre homes e mulleres.